Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información hoxe, venres día 5 do mes de Nadal, do mes de decembro, na radio e na televisión municipal de Cerceda, si queren tamén en internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Pois hoxe lle falaremos de que mañán hai sábados de baile. Tamén recordamos como será a programación de Nadal, programada ou feita polo Concello de Cerceda. Tamén están a tempo de inscribirse aqueles que queiran os campamentos de Nadal. Está a disposición dos veciños o carriño solidario e falaremos hoxe das clases de judo. Miraremos unha reportaxe. Tamén falaremos de exposición que poden ver sobre o cantigueiro popular galego, o plan de emprego da Diputación que aínda están a tempo de solicitalo e que sigue a tramitación a Central de Bombeo Reversible de Encrobas, un paso máis. Por último, nos deportes, aínda quedan partidos para esta fin de semana, a pesar de que paran moitas das competicións, e en canto ao tempo, as previsións siguen sendo de tempo revolto, con máis nubes e precipitacións para a fin de semana. Como decíamos ao principio, mañán sábado hai unha nova edición de Sábados de Baile. Recordámosles a todos aqueles usuarios do locais sociais, toda aquela xente que queira disfrutar e pasalo ben, que sepa que, de xeito gratuito, mañán sábado, no local social, no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta, haberá a actuación dende as 7 ata as 10 da noite do dúo Aires de Roña, un dúo musical que, Aires de Broña, un dúo musical que se pode disfrutar del o sábado, mañán, día 6, día festivo, dende as 7 da tarde ata as 10 da noite. Decirlles que máis adiante, o sábado, día 20, volverá outra nova edición e a última do ano de Sábados de Baile, co dúo Reflejos. Eso será, insistimos, o sábado 20, pero antes, mañán sábado, Sábados de Baile de 7 da tarde a 10 da noite no local social no edificio do Museo do Moucho. E o Concello ten programado un Nadal con actividades ao longo de todo este mes, incluso de principios do mes de xaneiro xa do ano que ven. O xoves, día 18 de decembro, está programada, como xa é tradicional, o recibimento e a visita de Papá Noel a Cerceda. Estará dende os máis pequenos ata cos maiores con algún agasallo sorpresa. Xoves, 18 de decembro, visita de Papá Noel. O venres día 19, o día seguinte, hai un espectáculo de maxia a cargo de Cayetano Lledó, co seu espectáculo Un Show Increíble. Eso será ás 6 da tarde no auditorio o venres 19 con entrada gratuita. O martes, día 23, hai música tradicional do grupo Tres Pesos. Será co seu musical Cando os animais cantaban. Será 6:30 da tarde no auditorio o martes 23, Tres Pesos. E o domingo 28, de novo un espectáculo de maxia con Joshua Kenneth. Será ás 12:30 do mediodía no auditorio municipal o domingo 28 tamén con entrada gratuita. E por último, xa no mes de xaneiro, 5 de xaneiro, víspera de Reis, terá lugar a cabalgata e a recepción dos Reis Magos en horario de 4 da tarde, que se percorrerán o Concello, e ás 7:30 será cando teña lugar a recepción no auditorio municipal. En esta época do Nadal, o Concello de Cerceda nos últimos anos organiza campamentos de Nadal para tentar de conciliar a vida familiar e laboral e para que nenos e nenas teñan actividades que facer tamén durante a época do Nadal. Estes campamentos son tanto en Cerceda como na Silva. Vai dende o día 22 de decembro ata o 7 de xaneiro en horario de mañán de 9 a 2 a casos festivos ou tamén os fins de semana. Son en Cerceda, no Centro Cívico no Pabellón Municipal e na Silva no Colexio Celso Emilio Ferreiro. As inscripcións continúan abertas ata o día 16 deste mes de decembro. Poden facelo por rexistro presencialmente na planta baixa do Concello, da Casa do Concello de 9 a 2 ou por sede electrónica a calquera hora. En canto ao precio, 50 euros quincena e 30 euros segundo irmán. Realízanse actividades lúdicas adaptadas ás diferentes edades.
Hai actividades de ámbito cultural, xogos, manualidades, obradoiros de cociña de Nadal, etc. Se queren ter máis información, poden chamar ao 981 68 50 36. E dende principios desta semana, dende este pasado luns, está a disposición dos veciños o carriño solidario que tradicionalmente se pon nesta data tentando de chamar a solidaridade dos veciños e así con estes doativos, pois, en este caso, solucionarlle a moitas familias que hai no noso concello, así non lo dinten de servicios sociais, pois as súas necesidades básicas. Nese carriño solidario poden depositar nos establecementos de alimentación que hai no concello, pois a súa aportación con produtos de alimentación que sexan non perecedouros, que teñan duración, ou a produtos de aseo e higiene, tanto de fogar como persoais. Como decimos, destinado a persoas necesitadas do concello e que serán distribuídos polos servicios municipais. O día 15 deste mes de Nadal será o último día en que están a disposición eses carriños. E se alguén quere facer a súa aportación persoal directamente, pode facelo a través dos servicios sociais do Concello de Cerceda, chamando por teléfono 981 68 60 68. Seguimos co repaso das actividades que se están levando a cabo dende outubro e ata maio do vindeiro ano, actividades culturais e deportivas. Unha das tradicionais con moita afluencia e que xa leva moitos anos son as clases de judo, que son luns e mércores de 4:30 a 7:30 en dúas quendas no local social no edificio do Museo do Moucho. E despois de moitos anos sigue sendo o monitor Juan, que ademais atendeunos como sempre amablemente. Imos coitar o que nos decía o monitor desta actividade de judo, como está na actualidade, e tamén falaremos co concelleiro de deportes, Óscar Golán, que tamén se atopa ali. Levamos unha boa cantidade de anos aquí no Concello tratando coa empresa Educa Judo, que ten no seu propio nombre a filosofía de traballo, educación a través do judo, por suposto, deporte olímpico como é o judo, no que tratamos, ademais de ir avanzando técnica, tácticamente, avanzar nos valores que transmite esta disciplina. No primeiro grupo que vistes antes temos rapaces desde educación infantil hasta primeiro de primaria, e aquí a partir de segundo de primaria. Neste mismo grupo xa facemos unhas pequenas diferencias, como podedes ver, hai 3 ou 4 deportistas que son da etapa da ESO, que tamén forman parte da actividade, aproveitan os entrenamentos tamén, e bueno, temos esa novidade que temos os cinturóns negros que sacaron este ano no pasado mes de xullo, na convocatoria desa mes de cinturón negro. Temos os dous rapaces que sacaron ese grao, son os que están agora botando unha man aquí na actividade, moi implicados, moi motivados, e bueno, un poquinho, si lles gusta formar parte deste tema que é a educación, pois nos encantados ofrecemos esa posibilidade tamén. Isto é unha forma de vida, levas desde os 3 anos, tes rapaces que continúan hasta a etapa que ves aquí, a etapa da ESO, que permiten as escolas municipais. O judo ten esa implicación, en todas as etapas che aporta unha cousa diferente ou suma o que está aportando na etapa anterior. Primeira, pois, por suposto, temos un programa adaptado de aproximación, de adaptación e de ensinanza que corresponde coas etapas das idades que temos aquí nas escolas. Despois viría pois, a parte de competición, que xa tamén experimentaron estes rapaces, estes cinturóns negros. O ano pasado competiron nunha liga que se fai a nivel provincial, tamén o campeonato autonómico. Entón, desde ese punto de vista temos un pouco para todos, non? Para que todos teñan unha motivación e un obxectivo nesta escola. Na actualidade traballo son secretario da Federación de Judo. Bueno, sempre temos unha forma de presumir de alguna maneira da saúde do noso deporte. Temos máis de 9.000 licencias autonómicas, nacionais, por suposto. En todas as concellos e localidades de Galicia prácticamente hai escolas. Aquí ten unha tradición especial, levamos, non sei se 30 anos facendo judo, e pasamos ahora xa teño os fillos
dos que naquel momento sacaron o cinturón negro. Temos aquí a Manuel nesta clase, o seu pai José Antonio foi da primeira promoción de cinturóns negros que saquei nesta escola. Bueno, desde a Federación, pois, non por ser unha parte da xunta directiva, sino porque temos esa filosofía de traballo, de apoio, de fomentar, de difundir o noso deporte a nivel autonómico en todas as posibilidades que ten. As virtudes do judo, evidentemente, eu sempre falo da parte educativa, que onde máis me gusta e onde máis me especializo, pero tamén a destraer deportistas de competición a nivel nacional e a nivel internacional. Eu creo que, como che decía antes, temos un deporte que ten para todos, sí. Sempre nos gusta ir a visitar cando se pode para ver que están contentos os alumnos e as alumnas. É verdade que estamos levando unha boa resposta, están bastante contentos e ao final é o que nos importa, vamos. Empezaron en outubro, é verdade que ainda non chegamos a 2 meses, pero bueno, eu creo que a verdade é que son bastante participativas, hai bastante participación, evidentemente os días poden ir máis os nenos que a outros, estamos tamén con nenos que están un poquinho enfermos os días, pero bueno, ese é un pouco lógico, pero estamos moi... Eu a verdade é que estou moi contento con todo o que hai, bueno, estamos vendo aquí xa en judo neste momento, é verdade que dá gusto velos, porque a verdade é que tamén, tanto os monitores como todo, a verdade é que está todo o mundo moi implicado e é bonito tamén de ver todo isto. Os pais o que máis agradecen é o tema de que haxa moito onde elixir. Non, hai moitos que me dicen como... porque claro, hai nenos que poden ir a unhas horas, outros a outras, hai grupos que teñen 2 quendas, sabes, como por exemplo é o caso deste, algún 3 como de patinaxe, non, é verdade que sí que se cada que poden levar unha hora ou outra, depende tamén un pouco as edades como repartan e tal, e sobre todo, como hai varios días tamén, pois tamén é un poquinho que agradecen moito. O dito, como xa che comentaba, que haxa moita variedade para que un neno que non lle guste unha que pode ir a outra, que non lle guste, pois eso ao final é o que fai que teñan tamén un pouco de tamén esa conciliación, non, que os pais necesitan, non? Continuamos co informativo para lembrarlles que se pode ver unha exposición sobre o cantigueiro popular galego, unha exposición chamada Cantemos todos a unha, o cantigueiro popular galego, que se pode ver ata o próximo día 10 de decembro na sala de exposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda. Cantemos todos a unha, o cantigueiro popular galego, é unha exposición que chega a Cerceda cedida pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. A mostra forma parte da programación institucional das letras galegas e rende unha sentida homenaxe á poesía popular oral e ás nosas cantareiras, entre elas 2 cantareiras, evidentemente as nosas cantareiras Adolfina e Rosa Casas Rama. A exposición pode visitarse en horario de luns a venres polas tardes de 3 a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 12. Lembrámoslles o plan de emprego da Diputación, interesante axuda que dá a Diputación ano a ano pois para as pequenas, medianas empresas e para autónomos e tamén para emprendedores. A Diputación da Coruña sigue co prazo aberto para solicitar as axudas do plan de emprego local, unha convocatoria dotada con 8.660.000 euros e destinada a apoiar a contratación de persoal, a realización de novas inversións, cubrir os costes das cuotas da Seguridade Social e tamén dos alquileres de locais e centros de traballo dos autónomos. O plazo permanecerá aberto ata o 16 deste mes de decembro, é dicirlle que a tramitación das solicitudes deberán realizalas exclusivamente de xeito telemático a través da plataforma Subtel da Diputación. Estas axudas do PEL, que este próximo ano oscilan entre os 1.000 e os 49.000 euros por persoa ou empresa, permitirán seguir xerando emprego e impulsando pequenos negocios, especialmente no rural, co obxectivo de favorecer a chegada dos fondos a novos proxectos empresariais. A Diputación mantén tamén o criterio polo cal se valorarán cunha maior puntuación as empresas e autónomos. A principal novedade da convocatoria deste ano é a incorporación dentro da línea de autónomos da posibilidade de subvencionar as mensualidades de alquiler de baixos comerciais, naves, oficinas ou centros de traballo cunha axuda de entre 200 e 500 euros ao mes, ata un máximo de 6.000 euros anuais. Ademais, se mantén a subvención das cuotas á Seguridade Social. Esta liña está dirixida a persoas autónomas e, no seu caso, tamén o centro de traballo.
Os concellos de menos de 10.000 habitantes son os que vai dirixido. Todas as axudas do PEL son compatibles entre sí. Este significa que unha persoa autónoma con domicilio fiscal e centro de traballo nun concello de menos de 10.000 habitantes poderá contar con ata 49.000 euros. O Plan de Emprego Local é unha das principais apostas do impulso económico da Diputación da Coruña. E volvemos a falarlles das grandes obras que están previstas facer no noso concello. Sigue un paso máis a tramitación da central de bombeo reversible das Encrobas. A futura central reversible ou de bombeo das Encrobas ten un presuposto de algo máis de 345 millóns de euros, unha iniciativa da empresa da entidade Coventina Renovables que comenzou a desenrolarse xa fai anos, sigue cumplindo plazos, fai 4 anos. O Boletín Oficial do Estado publicou antonte o anuncio do trámite de información pública para autorización administrativa previa e o estudio de impacto ambiental da central hidroeléctrica de bombeo. Se trata dun proxecto de 440 megavatios de potencia, lembren que a antigua central térmica tiña 550, e que vai a subir, consiste en subir auga do lago ata unha gran balsa de nova construcción no Xalo, e nos momentos nos que a tarifa eléctrica este baixa e cando se sube a auga e se baixará creando enerxía nas turbinas cando o mercado o demande. Estará sempre disponible para aportar enerxía ao sistema. Este proxecto xa saliu a exposición pública fai 4 anos, antes xa superara outra fase, a que tivo que ser elexida por Augas de Galicia, e para ser tramitada pola súa envergadura correspóndelle o Goberno Central, igual que os grandes parques eólicos. Moi recentemente o Concello de Cerceda formou un convenio con Coventina para a mellora do abastecemento de agua na urbanización do Monte Xalo con esa gran balsa. En canto aos deportes, quedan poucos partidos da fin de semana, partidos que aínda se van a disputar a pesar de que hai parón en varias categorías. Si hai xornada na primeira categoría, Galicia, donde o Queixas recibe este domingo na casa o Club do Mar de Callón. Queixas Club do Mar. O partido é o domingo ás 4:30 da tarde no campo da Revolta. Interesante partido, donde o Queixas pretende que na casa siga sendo un fortín, que non fuxan apenas puntos da casa e manter así o nivel que está mantendo nesta primeira categoría Galicia, categoría na que volveu despois de un tempo e na que está facendo unha moi boa temporada. Queixas Club do Mar este domingo ás 4:30 no campo da Revolta. Non hai xornada na terceira categoría Galicia e si hai xornada no fútbol femenino, donde o Atlético Cercedense, que é líder da categoría en fase de ascenso, en ascenso directo, pois vai a xogar na casa contra o Resmón. O partido é o domingo, ás 4 da tarde no Roxo. Atlético Cercedense femenino, Resmón, domingo ás 4 no Roxo. Non hai xornada nos xuveniles, si hai xornada nos cadetes. Hoxe venres, os que nos sigan no informativo do mediodía poderán chegar a tempo a ver o partido Atlético Cercedense Cadete Ordes B. Hoxe venres, día 5 ás 6:30 da tarde no Roxo. Non hai fútbol infantil e, en este caso, pois queda pendente no fútbol alevín un encontro que disputará o Atlético Cercedense B en Betanzos. O partido é Betanzos B, Atlético Cercedense B. O partido é o sábado ás 11:30, é dicir, mañán ás 11:30, no campo do Carregal en Betanzos. En canto ao resto de categorías, xa disputaron os encontros ou paran as xornadas, tanto os máis pequeniños como no fútbol de veteranos. Imos saber xa cal é o tempo para a fin de semana. Pois o tempo para a fin de semana poucos cambios terá. Unha fronte estacionaria afectará a Galicia na noite de, en este caso, hoxe venres a mañán sábado. A primeira metade do sábado seguirá sendo chuvioso. Haberá un lixeiro parón en canto ás chuvias o sábado pola tarde, dará lugar, polo tanto, mañán a unha xornada de ceos anubados con chuvias máis persistentes e intensas canto máis ao sur de Galicia. Pola tarde, mañán, iránse sendo ou pasando a ser intermitentes a medida que avance a tarde e as temperaturas mínimas experimentarán un ascenso, mentras que as máximas quedarán sin cambios. Os ventos soprarán de suroeste moderados e será forte no litoral noroeste, unha fronte que volverá a entrar o domingo, donde volverá a haber
máis precipitacións. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris, na redacción de quen les falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.